Tras máis de 24 horas sen luz, a totalidade dos concellos das comarcas do Barbance e Muros-Noia recuperaron xa a suministración eléctrica. Aínda que a volta da luz fíxose de xeito progresivo e non foi en todos os lugares ao mesmo tempo. Nalgúns concellos como a Porto do Son, Outes e Noia, a electricidade volveu de madrugada, a partir das 3 da mañá. Noutros concellos como a Pobra, Ribeira e Muros tardou máis e non se recuperou a luz ata as 9 desta mañá. O mesmo aconteceu coa cobertura de telefonía móvil, que foi recuperándose tamén de xeito gradual. Ao longo de toda a xornada de onte, os equipos de emerxencias da maioría dos concellos tiveron tamén traballo arreo para atender as múltiples incidencias causadas. Un dos máis graves tiña lugar en Rianxo, onde dúas mulleres tiveron que ser trasladadas ao Clínico de Santiago tras sufrir unha intoxicación de monóxido de carbono debido ao fume dun xerador eléctrico que fora conectado polo apagamento e suministraba enerxía a un respirador artificial. O persoal dos parques provinciais de bombeiros de Boiro e Ribeira tiveron tamén varios avisos de persoas atrapadas en ascensores en Ribeira e Boiro. Houbo tamén 2 incendios que afectaron ao aparcadoiro e a Casa do Mar en Rianxo, en un vehículo en Boiro que se estendeu posteriormente ao monte. En Boiro tamén se interveu no anegamento dun edificio. En Ribeira tiña lugar un accidente de tráfico con persoas atrapadas. En Boiro tamén informaron de que debido ao consumo excesivo de auga e mentres os depósitos non alcancen o nivel mínimo, é posible que en algunhas zonas sigan sufrindo falta de presión, como é o caso de Cespón, polo que dende o Concello rogan un consumo responsable de auga, mentres non se recupere a normalidade.